Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Quedan atrasos que non corren os primeiros, moito maxín nos amaí. É hora de contar historias de medo e fuxir moito maxín, ai nos amaí. É hora de contar historias de medo e botar a rir. Bo día, que mentiras e que mentiras. Como xa sabedes, o examen xa está aí. Nenas de terceiro, preparamos uns microrelatos para contarvos. Estade moi atentos, porque aí van os primeiros. O bosque encantado. Érase unha vez un vampiro que vivía nun monte. Un día disfrazouse de humano e foi a un hotel. Cando lle ían a traer a comida á habitación, volveu converterse en vampiro e asustou ao camareiro. Co susto, o camareiro desmayouse. Cando despertou, o vampiro xa non estaba e nadie o creu. O home lobo. Había unha vez un autobús que iba a Santiago. Chocou e caeron. E atoparon un home lobo. O home lobo iba a comeros, pero ao final os mordeu. Un hospital morto. Había unha vez un hospital abandonado, morto e escuro no medio dun bosque escurísimo encantado. Un home entrou ao hospital e iba caminando e de repente apareceu de todo. Un fantasma, un zombi, un home lobo. O home atacou nos seus monstruos e asustáronse. Saíron correndo e o home reparou o hospital. Unha casa encantada. Había unha vez unha casa encantada. Aí vivía unha familia. Cando viran a casa xa querían marchar, porque había moitas telarañas. Inesperadamente apareceu un zombi que os empezou a perseguir. A familia asustouse e escapou. O cemiterio encantado. Érase unha vez un cemiterio encantado. Nel vivía unha bruxa e un vampiro que fixeron unha poción e botárona nas tumbas. Comezaron a saír zombis que invadiron a cidade. Convertirse nunha cidade zombi. Que vos están parecendo? Eu cando os escoitei, gustáronme moito. Escoitade ben, que aínda quedan máis. Os pais no bosque. Érase unha vez uns pais que foron ao bosque. De repente escoitaron un ruido e seguírono. A nai e o fillo caeron por un acantilado. O ruido era unha bruxa que salvou a nai e o fillo, levándoos na súa vasoira máxica. A ponte abandonada e as tres fantasmas. Fai moito tempo, nunha ponte abandonada, vivían tres fantasmas, protexendo a súa propiedade. De repente, atacounos un dinosaurio. Inesperadamente, apareceu unha bruxa e botoulle un feitizo ao dinosaurio. O dinosaurio morreu e a bruxa desapareceu. Aldea abandonada. Pepito e Juan estaban nun espectáculo de magia. Viron unha figura e decidiron seguila. Chegaron a unha aldea abandonada, chea de esqueletos. Pepito e Juan pensaban que eran simples humanos, pero de repente saiu un home lobo. Os esqueletos ían por Pepito e Juan, pero o home lobo puxose diante e salvounos. A oleada zombi. Nun lugar moi lonxano había unha cidade abandonada. Os nenos ian de excursión co cole, pero perdéronse e chegaron á cidade abandonada.
Ali había zombies e enfrentáronse. Ao final gañaron, pero morreu un neno. Chonco. Había un payaso que traballaba nun circo, pero como se fixo malo, despedírono e comenzaron a chamarlle Chonco. Chonco decidiu vingarse e adicábase a asustar nenos. Levaba globos negros a túa casa e se non lle abrías a porta, levábate o máis alá e desaparecías. Ninguén se quería topar con Chonco. Bravo! Fixéstelo xeñal, compañeiros e compañeiras. Valles a maín nos preparastes. Moitas grazas. E a vos, clementinos e clementinas, esperamos que os gustase e... Vémonos no próximo programa. É hora de contar historias de medo e fuxir moito máxin, ai nosa maín. É hora de contar historias de medo e botar a rir. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.